Ola, rapaces e rapazas. Estou aquí na sombra, que foi escondéndome do sol. E ora vou ir aí a unha aldea. De feito, bueno, xa teño un vídeo desta aldea. De feito, creo que o primeiro, se non recordo mal, pero vou ensinar algo que non ensinei a vez que fun. Así que nada, vou para lá, está aquí, nada, aquí uns metros. Bueno, xa lle din un golpe á cámara. Xa estamos na aldea. Estes días atrás fixo un calor que nin diola, Oxe, bueno, non sei, fai calor, pero tase ben, que hai unha brisa, así que non se está tan mal. Bueno, aí está o couso. O vídeo que subín, ensinei a igrexa, ao cemiterio, o campo de fútbol, e a aldea creo que tamén, a verdade que non estou seguro. Bueno, a casa do cura. E agora quería ensinar o palomar, que non ensinei. E de paso a casa abandonada esa, que unha vez tive unha experiencia paranormal aí. Xa vos la contarei agora cando vayamos. Pero primeiro vamos ao palomar. Os venres hai bastantes coches aí no teleclub. Aquí está. Bueno, aquí hai un muro e hai como unha cabaña así, pero esa sí que está mala. É nada. Bueno, a ver, entendo que un palomar. Se non é, pois decídemo polos comentarios. Aí hai outra estrutura, pero se parece que está mellor. Bueno, ahora vamos a casa abandonada. Estase ben a sombra aquí no merendero. E aquí. Nada, bueno, vamos, que ahora que penso, se está xente no videoclub ainda me ven das ventanas mira a casa. Hombre, non estou facendo nada, podo ir, pero ainda se pican. Non sei se irás, Bueno, pois non me paran de mirar. Eu non sei que estou facendo para que non me paren de mirar. Mira, tamén podía entrar no río. Unha vez entrei para ver eso de cerca. Non, é unha... non me acordo como se chama. Bueno, creo que era Pomillo, ahora é verdad que non estou seguro ahora. Nada, casi que vou deixar para outro día de ir a casa, Non, nada, deixámoslo pendiente e para ver para a próxima. Os sábados aquí está vacío, así que mañá non... Mira, os venres, mañá é sábado, pero mañá teño que ir ao outro lado. Bueno, pois xa mirarei. Hala, veña, adiós.